Non nos fiamos de que realmente se retomaran as obras. Que confianza pode haber na palabra de Fomento cando a mesma señora Arévalo dixo en sesión plenaria que ela xa non se fiaba do que anunciaba Fomento? Que ela, sendo do mesmo partido político que goberna e manda no Ministerio, fora enganada repetidas veces. Non nos fiamos cando a todas luces mandaron unhas máquinas a obra para facer o paripé, movendo terras de aquí para lá para calar as protestas e desarticular as movilizacións, pero sin informar ao Concello de Mos da data de remate. Todas e todos decatámonos de como a movilizacións conxunta de veciñanza e partidos políticos exixindo a responsabilidade fixeron que alo menos que Fomento tivera que responder ubicando algunha máquina nas obras. Non podemos cruzarnos de brazos cos precedentes de reiterados incumprimentos. Por iso, dende Gañamós, queremos solicitar ao Ministerio de Fomento un compromiso claro de inicio e, sobre todo, de remate das obras con un informe da programación das actuacións que garanta dito compromiso. Solicitar ao Ministerio de Fomento explicacións someras e detalladas do modificado de obra polo que, según eles, tiveron as obras paralizadas todo este tempo. Instar ao Ministerio de Fomento a cumprir a lei e consignar nos vindeiros orzamentos do Estado unha partida para acometer a reforma do enlace da saída da AP9 e entradas a A55 en Puseiros. Remodelación aprobada no Congreso dos Diputados en 2017. Instar ao Ministerio de Fomento a cumprir a lei e consignar nos vindeiros orzamentos do Estado unha partida para acometer a liberalización dos peaxes do tramo Vigo-Porriño, da autoestrada AP9. Esta liberalización, que aliviaría notablemente a densidade de tráfico da A55, tamén foi aprobada no Congreso dos Diputados en 2017. No pasado pleno, cando o PP anunciou que paraban as movilizacións e que Fomento xa retomaba as obras, preguntámoslle se habían anunciado unha data de remate, se había un plan de obras para avalar esa data de remate, si sabíamos algo de que consistía o modificado das obras que tivo todo este tempo paradas as obras, e resulta que o PP nos di que non saben nada, que Fomento en ningún momento se puso en contacto con eles, que salvo que se toman as obras porque un encargado de obra da constructora chamoulles para decir, obviamente obrigada, porque tienen que avisar de que va a haber maquinaria na calzada. Moito nos tememos de que hemos participado en dúas jornadas de movilizacións só para lavar la cara a Arévalo e para que ela quedase como salvadora, cuando realmente ela é cómplice do que está sucedendo. Si a burla de Fomentos mosenses, ahora se suma a burla do PP e da señora Arévalo, usándonos para lavarse a cara e non para realmente presionar a Fomento que se retomen as obras. Nos, agora, dende aquí, facemos un chamamento a todos os partidos, e en especial ao PP, para que abandone os seus intereses partidistas e se poña a traballar polos vecinos. Agardemos que isto non sexa unha simple maniobra do PP para calar as bocas dos vecinos. Nós, inda que moita xente non o entenda, estaremos sempre do lado da veciñanza. Independientemente dos motivos partidistas que teña o Partido Popular, nós actuaremos sempre co sentido común por diante.